Bueno, imos logo coa sociedade, vale? Xa vimos como a burguesía impuxo a súa conveniencia tanto en política como en economía e como iso afectaba a outras moitas cousas do mundo, da vida, da sociedade. E agora imos ver especificamente a sociedade, vale? Como é a sociedade no século XIX, con todos estes cambios que falamos, vale? Lembrades que a sociedade no antigo réxime dividíase en privilexiados, que era a nobreza e o clero, e non privilexiados, que eran o terceiro estado, todos os demais. E aquí nestes non privilexiados estaban os campesiños, por suposto, pero tamén nestes non privilexiados estaba a burguesía, non? Esta era a situación no antigo réxime. E xa vimos como, a través das revolucións liberais, a burguesía que estaba neste estamento non privilexiado conseguiu eliminar esta diferenciación entre privilexiados e non privilexiados, vale? Entón se conformará o que se chama a sociedade de clases, que é a sociedade oposta á sociedade estamental. A do antigo réxime era a sociedade estamental e a que terán agora será a sociedade de clases. En que se diferencia a sociedade de clases da sociedade estamental? Bueno, pois diferenciase na igualdade ante a lei. Vale? Esta sociedade é unha sociedade na que todos os homes eran iguais ante a lei. O que a novedade que agora haberá unha desigualdade económica. Vale? Pero en teoría, todas as persoas que acadaran determinado tipo de riqueza, pois podían ter os dereitos que se tiña con esa riqueza, cousa que non ocorría antes, non? Antes, unha persoa do terceiro estado, por moi rica que fora, aí pertenecía. Aínda que, bueno, podía haber algúns casos nos que houbera un ascenso social, pois porque o rei nomeaba a determinados membros da burguesía por favores que lle fixeran e os nomeaba, bueno, dabasles títulos nobiliarios, pero claro, era o rei quen o decidía, eran excepcións. E agora, na sociedade de clases, calquera que, pois eu que sei, porque atopa unha mina de oro ou polo motivo que seña, consigue ter cartos, non? Pois xa pasa directamente a estar na parte alta da sociedade, cousa que antes non ocurría. Entón, oponse a sociedade de clases de agora a sociedade estamental que había nos séculos precedentes, non? O grupo maioritario seguía a ser o campesiñado, vale? Ainda que falemos do proletariado e tal, porque era a nova clase e a que fixo cambios e demais, a meirande parte da poboación seguía sendo campesiña. Moitos destes campesiños emigraron á cidade polo éxodo rural, o fenómeno do éxodo rural, e acabarán formando o que é o proletariado, vale? Cando iban á cidade, pois traballaban na industria, só posuían a súa propia capacidade de traballo, non tiñan máis bens que eses, vale? Quen era ese proletariado? Bueno, o proletariado foi como se lle chamou a esa nova clase social. Estes serían os proletarios que traballaban nas industrias, na cidade, vale? Estes de aquí. Eran tanto mulleres como homes como nenos, porque os nenos tamén traballaban nas industrias, nenos e nenas, vale? En esas industrias realizaban tarefas que requerían pois pouca cualificación, non necesitaban estar formados especialmente, pero eso tamén implicaba uns salarios moi reducidos que non lles permitían aforrar, e que moitas veces non lles permitían ni chegar ben a fin de mes, pois necesitaban tamén que traballaran as nenas e os nenos, non? Tiñan unhas longas xornadas laborais, moitas veces de máis de 12 horas, que se desenvolvían en ambientes insalubres, pois o mellor sen ventanas, nin ventilación axeitada, bueno, non había unhas condicións mínimas que tiveran que respetar os empresarios e as empresarias, co cal aquelo era unha situación moi mala, non? Non tiñan tampouco, por suposto, nin seguridade social de ningún tipo, es decir, ante a enfermidade, nin por xubilación, nin moitísimo menos por paro, nin sequera se tiñan un accidente laboral, pois tiñan apoio económico ningún, non? Simplemente non podían traballar e punto. Bueno, esta situación bloqueaba na realidade toda a posibilidade de ascenso social para o proletariado. É dicir, que en realidade a xente era igual ante a lei, pero na práctica pois os que eran proletarios ou as que eran proletarias eran para toda a vida, non tiñan as súas posibilidades de sair desa situación, eran prácticamente nulas, vale? Era unha igualdade legal, pero non unha igualdade real, vale? Na vida.
Entón vemos que nace un novo grupo social que será o proletariado. Pero había tamén outros grupos sociais, non? Outro grupo social que tamén é novo pois é o da pequena burguesía ou a clase media, vale? Quen era esta xente? Bueno, pois eran os que tiñan máis cartos que o proletariado ou que o campesiñado, pero tampouco tiñan tanto como a alta burguesía. A quen nos estamos referindo? Pois, por exemplo, artesáns, de propietarios de pequenos talleres ou propietarias de pequenos talleres, obradoiros, donos de pequenas industrias, pequenos comerciantes, tamén os postos intermedios de administración ou do exército, non? Propietarios rurais, profesorado, por exemplo, bueno, esos eran os que conformaban esta nova clase media, vale, que non era nin tan rica como os da alta burguesía, nin tampouco eran tan pobres como os obreiros e as obreiras ou o campesiñado, non? Tiñan un nivel educativo superior ao do resto da poboación en canto a, comparado co proletariado e co campesiñado, e podían aforrar, vale? Aforraban para facer un patrimonio e tamén formaban aos seus fillos e as súas fillas para que puideran ascender socialmente. A opinión política deste grupo era normalmente conservadora, vale? Apoiaban ao liberalismo moderado moitas veces. Non todos, de acordo, nin todas. E logo estaba a alta burguesía. A alta burguesía eran, pois, os grandes industriais, vale? Banqueiros, é dicir, donos de bancos, grandes comerciantes, tamén os altos cargos da administración e do exército, como os ministros, os xenerais, vale? Os máis altos cargos. E logo tamén algúns abogados, notarios, médicos que estaban especialmente enriquecidos. Non todos os médicos eran da alta burguesía, pero había algúns que sí, non? Vivían nas mellores zonas da cidade, vale? E controlaban a política e a economía. E o proletariado é o que realizará, debido á súa situación que comentábamos antes, o movemento obreiro. Que é o movemento obreiro? Bueno, o movemento obreiro son unha serie de accións conxuntas, vale? Que fixeron os obreros e as obreras para solucionar os seus problemas laborais. De acordo? Sabemos que o primeiro movemento foi o ludismo. O ludismo consistía en atacar e romper as máquinas, que eran as que culpaban nun principio da súa situación. Pero, bueno, isto non lles daba resultado, vale? Porque, aínda que culpaban as máquinas da súa situación, en realidade non eran as máquinas solo, e, ademais, bueno, pois, rompes estas máquinas, aparecen outras. Eso non solucionaba o problema, non? O que podía solucionar o problema era asociarse en sindicatos. O que pasa que, nun principio, o tiñan prohibido, non? A posibilidade de formar sindicatos irase legalizando ao longo do século XIX e ao longo do XX, e tampouco é unha cousa que seña lineal, non? Que unha vez que aprobas nun país que se poden facer sindicatos que xa este aprobado para sempre. As armas que ten un sindicato son a negociación e a folga. Pero outra das armas que terá tamén o proletariado é o sufraxio. O sufraxio é unha arma fundamental da cidadanía, porque ti podes votar a partidos políticos que apoien as leis que protexen aos traballadores e traballadoras. Mencionei na clase, aínda que non o demos nos apuntes, nin vos entra, o cartismo foi un dos primeiros movementos que en Inglaterra mandaron unha carta, pois era aí o cartismo, ao Parlamento para solicitar o dereito ao voto para o proletariado, non? E a mediados do século XIX foron xurdindo diferentes ideoloxías obreiras, das que as principales eran, como sabedes, o anarquismo e o marxismo, que pasamos a explicar agora. Como son estas dúas ideoloxías? Bueno, sabedes que nun principio naceron como un movemento unido, un movemento obreiro unido, tanto o marxismo como o anarquismo. E incluso a primeira Asociación Internacional de Traballadores, a AIT, de 1864, era unha asociación na que estaban unidos tanto os anarquistas como os comunistas, porque tiñan moito en común, vale? Pero despois
acabaron dividíndose. Que era o que tiñan en común Marx e Bakunin? Marx é o representante do marxismo, ou tamén chamado comunismo, e Bakunin é un dos representantes do anarquismo, vale? Dos teóricos anarquistas. Que era o que tiñan en común estes dous movimentos? Bueno, os dous eran conscientes de que o proletariado estaba oprimido, dado que tiña esa situación de opresión, era necesaria unha revolución proletaria. Isto era o que tiñan en común, basicamente, vale? Que o proletariado estaba oprimido e que tiña que facer unha revolución e opoñerse a esa opresión. Os dous estaban de acordo, os dous movimentos, en que había que destruir o capitalismo, que era o culpable desa situación de opresión do proletariado, que se tiña que eliminar a propiedade privada por ser inxusta, vale? Porque ti, cando naces, heredas unha serie de propiedades que en principio non tiñan por que ser túas, non fixeches nada especial para merecelas. E a sociedade tiña que ser unha sociedade sen clases sociais. Isto era o que tiñan en común, vale? Os dous movimentos, pero o que non estaban de acordo era a forma de chegar a esas sociedades sen clases sociais na que non houbera propiedade privada. Entón, empezamos polo marxismo. O marxismo creía que unha forma de loitar era a través da participación política. E, de feito, a finais do século XIX se crearon moitos partidos socialistas, vale? Pero, sobre todo, o que Marx defendía era que esa revolución proletaria tiña que conseguir tomar o poder e impoñer unha dictadura do proletariado, vale? Entón, a propiedade pasaría a ser do Estado nesa situación, vale? E o Estado organizaría a propiedade, organizaría absolutamente todo, ata que o Estado se fixera innecesario e se puidera eliminar. Moitos países do mundo tiveron revolucións deste tipo, revolucións proletarias, na que os obreiros e as obreiras tomaron o poder e organizaron o Estado, pero chegando nada máis a esa fase da dictadura do proletariado. Non houbo ningún país que conseguira esa fase na que se eliminaría o Estado, esa fase ideal na que non habería un poder superior e xa se organizaría a sociedade sen clases sociais, sen propiedade privada, sen ninguén oprimido. Bueno, esa fase nunca chegou, non? En cambio, que era o que defendían os anarquistas? Bueno, pois o anarquismo non estaba de acordo para nada coa participación política, pensaban que a única forma de organizarse era asociacións libres ou sindicatos, vale? A CNT, por exemplo, é o principal sindicato en España. Por que? Pois porque o poder corrompe e oprime. Entón, aínda que o que chegue ao poder seña proletario, vai oprimir os demais. Entón, o anarquismo non acepta poder ningún. Non pode haber un poder superior, porque sempre será un poder opresor. Nada máis podense asociar as persoas libremente. E a propiedade debe ser colectiva, non do Estado, senón propiedade colectiva. Non creen na existencia de Estados, vale? O movemento obreiro acadou logros moi importantes. Pois, por exemplo, a prohibición do traballo infantil, os permisos de maternidade, seguros de accidente, reducción da xornada laboral a 8 horas, etc. Vale? As vantaxes que temos hoxe en día, os traballadores e as traballadoras, están baseadas nese movemento obreiro, que ademais moitas das conquistas que conseguiu se conseguiron no século XX, sobre todo despois da Revolución Rusa, porque nos estados occidentais evidentemente había medo a unha revolución semellante á rusa nos seus países e, polo tanto, pois cedían para que ese proletariado non estivera tan oprimido, non tivera un motivo para sublevarse e impoñer a dictadura do proletariado como ocorrera neses outros países. En canto ao anarquismo, non comentei antes que a meirande parte dos anarquistas
son pacíficos e pacifistas, pero tamén é certo que houbo anarquistas que querían impoñer a súa revolución a través dos atentados, non eran pois grupos violentos terroristas. Pero xa digo que a meirande parte dos anarquistas eran pacifistas.